Vamos. Pois aquí seguimos no Milladoiro. Hoxe visitamos o Concello de Ames. Estábamos por aquí falando tamén con Adrián de A Casa do Rock, que forma parte da programación do Milla Rock deste ano, que o tempo está ideal para disfrutar dun concerto de rock. O ano pasado facía moitísima calor, eso tamén, pois está o día increíble. Ráfaga de vento que ven de vez en cando. E nós imos a falar pois con xente involucrada en que Ames teña un comercio vivo, con estímulos, con campañas, con actividades. Sempre que visitamos Ames, outro día, xa hai algún tempo, estivemos facendo radio desde Bertavináns, tamén falábamos con amigos que teñen que ver pois con esta xuntanza de empresarios de Ames, que é unha asociación que vela pois eso polos intereses do comercio, pero que está moi involucrada pois con eventos como son as festas, en fin, vamos a falar cun dos responsables, cun vocal desta asociación que é Jorge López. Jorge, moi bo día. Moi bo día a todos. Que tal estamos por Milladoiro? En festas? Festas. Comenzando, ademais, bueno, hoxe é un Milla Rock con un bon cartel, sí. Con Ruxe que sempre é un reclamo. Bueno, é o comenzo só, 10 días que nos esperan fortes. Jorge, eres dos que aguantan os 10 días ou xa chica... Sí. Non Milladoiro, xa non chega a Bertamirans. Hai que repartirse. Bueno, 10 días de festa continuados, Ames en festas, cunha programación moi variada, unha programación que o estábamos falando antes de entrar, Jorge, onde os empresarios, a través desta xuntanza de empresarios de Ames, desta asociación, pois estades moi involucrados. Se vos pide algo e se podedes colaborades, incluso na propia organización ata hai pouco tempo, non? Sí, bueno, vamos a ver, cando vimos uns anos atrás onde había festa nun lado e noutro, e desde o comenzo que se intentou unir as dúas festas, se unir unha ca outra e facer un cartel único, xa estivo aí, estivemos desde un principio axudando como asociación a buscar xente a axudar as comisións de festas, e xunto con eles organizamos as festas. Vale, en conxunto, non? Un pouco... Vale. Sí, da man de eles e tal, fomos axudando e fomos participando na elaboración das festas. Agora xa chegou o momento de que xa levamos uns aniños e xa as comisións xa se fan cargo xa no Concello, vale, de a organización, e nós xa estamos un pouco máis solos. Vale. Como sempre participamos este ano na comisión de Milladoiro, non o vamos a facer, pero en Bertaminán sí que se fai, que é unha venta de rifas donde se sortean 500 euros doados por xente, vales para mercar no comercio, non? Bueno. Ben, decías no tramo de festas de Bertamiráns vai ser esa venta de rifas. Comisión de festas, vale, de Bertamiráns, perfecto. Pero bueno, 500 eurillos, sí, que poden ser gastados en socios tamén aquí no Milladoiro. Que bueno. Como vai o comercio? Como está o comercio? Bueno, comercio, empresa, porque aquí hai industrias tecnolóxicas que demais, está o pequeno comercio, o autónomo, é un concello pegadiño a Santiago de Compostela cunha vida propia. Decía o alcalde, e tamén o dixo outros amigos de Xea, que Ames ten de todo. Sí, temos dentro da asociación tamén temos todo. Tamén temos servicio, hostelería, comercio, bueno, pois tamén por tramos e por segundo de veña o aire, unha chedín unha cousa outra outra. Nós temos a sorte de que temos uns asociados de unha calidade media alta. Entón, pódese decir que resisten mellor ca povos ou concellos limítrofes, claro, por a nosa calidade que temos entre os nosos asociados. Vale, cantos sodes, máis menos? Xa debemos andar rondando os 120. Superando o centenar o cento de asociados. Que fai falta para seguir medrando, para seguir obtendo abren comercios, non? Esas obras de humanización están afectando, non? Como é o día a día, realmente? Bueno, as obras sempre son máis.
sempre... O día que non haxa unha obra molesta, malo. Sí, sempre son molestas, xa só facer unha pequena cousa na tua casa, pois se molesta. É unha obra das dimensións da que se está facendo agora mesmo aquí en Milladoiro, pois trae unhas molestias evidentemente considerables. Os socios que temos por aí, pois sí que se sinten afectados, se sinten tal, pero bueno, son obras, unha vez rematadas, estará a obra feita. Veránse, pois, como podemos ver, por exemplo, en Bertamiráns, onde tamén tivemos unha obra grande, tamén durou seu, tamén causou as súas molestias e tal, pero xe vese, eu creo que é un gran avance para o povo, e espero que o mesmo pase en Milladoiro, que unha vez rematadas sexa un avance, un motivo de orgullo para todos os no povo. Durante todo o ano vemos iniciativas, colabora Xea, organiza Xea, tamén nas festas que estábamos falando, pero longo todo o ano supoño que haberá campañas que son xa ano tras ano e outras que van xurdindo despois de falar, non? Sí, nosa motivación é, claro, promover a movilización e a dinamización das rúas para que poidan verse sempre os nosos asociados representados e vistos por a xente que nos visita. Por eso sempre facemos campañas e vamos facendo pues, ano a ano máis, porque cada vez tamén somos máis socios e despois burocráticamente digamos que isto é unha bola de neve, canto máis invirtes, máis subvención tes, máis subvención, máis inversión, entón vamos medrando. Vai medrando. A par de que van medrando socios, cada vez abre máis comercio novo que xa se intenta facer socia e colaborar desde un principio. Tamén temos algún peche, pero bueno... Son máis os que abren que os que pechan? Sí, pois mira, é unha boa nova, porque... Sí, por eso é o que che decía antes, que resistimos bastante ben. Esta é unha cousa que tampouco non se sabe calcular, porque non hai unha base certa de altas e baixas, porque sí pode saber cantos se dan de alta nun comercio ou no concello, eso, pero despois as baixas non tens que notificalas, é un pouco complicado. Claro. Pero bueno, así a lista, moitas veces sí que é verdad que nos chaman a atención de ver os baixos que están vacíos e eso, pero tamén hai que pensar que moitos sí que abren. Eu penso que abre máis que a cerra. Hai comercio, hai solo industrial, hai empresas que queren radicarse en Santiago, temos solo, hai un espazo aí, está limitado, non? Sí, bueno, a ver... Estábase falando... Polígono no... Tamén en Bertamiráns. Faría falta, non? Sí. Pero bueno, tamén pequenas empresas que se van montando, que van aparecendo por rural, aquí no polígono. Eu penso que antes ou despois aquí terá unha pequena ampliación e antes ou despois aparecerá tamén un polígono en Bertamiráns, porque sí que somos un concello receptor de empresas. Jorge, graciñas por achegarte ata aquí. Noraboa polo traballo, porque nos consta que Xea fai unha actividade que intenta buscar actividade continua. Outro día tamén nos achegábamos ali a Bertamiráns, tamén había unha campaña de puntos e demais que foi todo un éxito, e así continuamente durante todo o ano. Graciñas por achegarte. Cal será a seguinte campaña? Hai vacacións de Xea en agosto? Bueno, coas festas xa non se pode. Non, nas festas xa non deixa, porque tamén intentamos sempre facer todo Se estaredes pensando no Nadal tamén. Do concello, claro, para non pisarnos uns outros. A ir da man, para tirar do mismo lado da corda. Sí, efectivamente, sempre coordinados en, bueno, cada un fai as súas cousas, sempre apoyándonos uns nos outros, pero intentando non pisarnos e organizar, claro. Pero bueno, antes do Nadal ainda queda... Digo ainda queda, non? Temos algo de unha venta de stocks, máis a ver se facemos unha
todos os anos temos o Halloween, temos... Ve como hai cousas antes do Nadal aí. Bueno, pois estad atentos, vale? Para vivir en primeira persoa o comercio de Ames, un comercio vivo, de xente valiente, que decide emprender, penso que precisa de todos os apoios institucionais e tamén de xente que vela e que ten esa intención de que a unión fai a forza, a reivindicación conxunta, penso que consigue dar maiores pasos, como é o caso da Xuntanza de Empresarios de Ames. Graciñas, Jorge, a disfrutar do concerto de hoxe de Millarroque e das festas en xeral. Quero dar tamén moitas gracias a Radio Líder pola vosa tamén asidua visita e a cobertura que facedes das cousas que se fan en Ames e que tamén axúdenos a dinamizar. É unha das nosas propostas que facemos sempre na Enxea. Vos sois unhados que sempre está aí ao pé. Pois nada, queremos vedaros. Pois graciñas por esas grazas e para eso estamos tamén. Graciñas, Jorge, grazas.